Moi boas, benvidos a Orixe Calidade. No programa desta semana visitaremos a Estación Fitopatolóxica do Areeiro para indagar que resultados están a ofrecer as análises de solo sobre os viñedos de Rías Baixas. Tamén pasaremos polo Pazo de Mugartegui para coñecer unha das últimas campañas promocionais na que participan varias adegas da denominación de orixe. E por último, non perdemos de vista a actualidade do sector. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación pro control da yesca na viña. Azamín Yescolp, o único produto para utilizar en mestura cos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da yesca. Se a yesca é un problema, cámbiao por Azamín Yescolp. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Na Estación Fitopatolóxica do Areeiro realizan cada ano entre 2.500 e 3.000 análises de solo, unhas probas que se concentran na súa meirande parte entre os meses de novembro e decembro. Dende a institución lembran que se trata de test preventivos, unha referencia da situación da parcela que permitirá programar o calendario de abonados ata a 4 anos vista. Una vez finalizada la vendimia, nosotros pedimos que ya se empiecen a enviar las tierras para analizar porque, a ver, el análisis de suelos que hacemos nosotros es un análisis preventivo, lo llamamos preventivo. Entonces, cuanto antes se tengan los resultados, incluso ya se pueden efectuar correcciones al suelo, no tanto al cultivo, pues en los meses de noviembre y diciembre. Y te permite, pues, realmente planificar muchísimo mejor. Y teniendo en cuenta siempre eso, que un análisis de suelo pues, incluso es útil para varios años, o sea, no es una, esas pruebas que nosotros hacemos en general no son para ver y no utilizar para nada más, sino que con esos datos, y en función de cuáles sean, es posible que durante 2, 3, 4 años podamos programar el abonado sin necesidad de hacer nuevamente un análisis de tierras. A maior parte desas máis de 2.500 análises corresponden a solos da provincia de Pontevedra, en concreto de viñedos das subzonas de Rías Baixas pero tamén lles chegan mostras das outras tres provincias galegas, nestes casos máis orientadas a cultivos forraxeiros e outras actividades agrícolas. En común, solos ácidos e moi ricos en materia orgánica, aínda que a tipoloxía de substratos en Galicia é do máis variada. Dentro de lo que son todos los suelos en Galicia, con unas excepciones mínimas, son todos suelos ácidos, ricos en materia orgánica, o sea, tienen unas características, al derivar todos los suelos de Galicia de las rocas ácidas, tienen unas características entre sí muy, muy próximas. Pero bueno, Galicia es sumamente rica en suelos diversos, o sea, por definición, porque dentro de rocas ácidas, si tú ves el mapa de cómo es la geología, Pues es tremendamente variado. Hay montones de tipos de suelos diferentes, entonces hay pequeñas diferencias, sí hay pequeñas diferencias, pero dentro de unas características generales que los distinguen muchísimo de los del resto de España, sí. No caso concreto dos solos das Rías Baixas coinciden que están máis intensamente abonados que as parcelas vinícolas doutras zonas de Galicia. Outra nota característica, a súa elevada corrección con calizas. Que los suelos de Rías Baixas en general están más intensamente abonados, más intensamente mimados que los suelos de viña, y ahora ya me centro en los suelos de viña de otras áreas de Galicia. Están más intensamente abonados. Eso sí que es una diferencia que en general se aprecia, lo cual no quiere decir que haya suelos pobres, etcétera. Entonces, también los suelos de esta zona suelen estar mucho más enriquecidos en materia orgánica. Y sí hay una peculiaridad, pero es una peculiaridad que a la gente le llama la atención, pero no es para tanto. Como estos son suelos de la costa, se facilitaba que se añadiera conchilla de mejillón en los suelos para corregir la acidez. Es necesario corregir la acidez, entonces había ese material al lado, se corregía la acidez con conchilla de mejillón. Entonces, hay un 30%, pero que no varía, además, un 30% de los suelos que están excesivamente corregidos por esa conchilla que además tarda años y años en desaparecer. Outro parámetro a destacar, a alta cantidade en materia orgánica. María José Lema advirteu aos viticultores dos riscos de aportar demasiado abono orgánico aos solos, e que polo feito de ser orgánico non quere dicir que sempre vaia ser positivo pro solo. Como todo, debe facerse na súa xusta medida e, en calquera caso, atendendo ás demandas ou carencias detectadas nestas análises. Sí puede ser perjudicial, pero perjudicial, a ver, por una razón, porque si estamos echando demasiados abonos orgánicos, porque el abono orgánico, como es abono orgánico, es natural, entre comillas, pues nunca hace daño, siempre es bueno, pero es que también se están introduciendo muchos abonos orgánicos que son fabricados, son comerciales, y esos abonos orgánicos comerciales fabricados con sustancias, con productos que no son los de la propia finca, y se están introduciendo en las fincas cada vez más abonos orgánicos. Este excesivo abonado pode desembocar nunha elevación perigosa dos niveis de fósforo que, unidos a un alto contido en nitróxeno, poden acabar converténdose nun caldo de cultivo perfecto para a proliferación de fungos. Uno de las 10 pruebas que le hacemos al suelo, el nivel de fósforo. Vemos que tiene niveles de fósforo muy altos, pero altísimos, que llama la atención. Eso suele ser indicativo de que se está añadiendo demasiado abono orgánico. ¿Y qué sucede? Que si hay demasiado nitrógeno y fósforo en el suelo, facilitas la multiplicación de los hongos que causan enfermedades. Con lo cual, estás realmente por un exceso de actuación y de abonado con productos inadecuados, estás causando un daño, un posible daño al suelo. O fósforo é un dos principais parámetros que se miden nun análise de solo e que máis pistas ofrece sobre a situación do terreo. Outro fundamental, o valor do pH. En un suelo lo que todo el mundo identifica como tal es el valor de pH. El valor de pH es un valor, pero bueno, claro, es un valor que al hacerlo sobre un suelo refleja situaciones del suelo. Entonces, con ese valor de pH, todo el mundo, pero esto ya lo saben todos los agricultores, sabe que si ese valor de pH, eso es un solo análisis, una sola prueba, si ese valor de pH es inferior a un valor de 6,0, ese suelo es ácido y posiblemente haya que encalar, añadir calizas. Si ese valor de pH está entre 6 y 6,5, estamos ante un suelo de condiciones adecuadas de pH, y cuando sobrepasa el valor de 7, es lo que yo os decía, ese suelo está sobreencalado, ha recibido demasiadas calizas, pero sobre todo ha recibido conchilla, y entonces en ese tipo de suelos a veces se presentan en la viña síntomas de carencias en micronutrientes, o sea, que en la viña aparecen hojas de un verde pálido anómalo, que son por carencias en micronutrientes que de otro modo no se presentarían. O procedemento de análise alóngase ao redor de 5 días. Antes de entrar en laboratorio é preciso secar ben a terra para logo poder empezar o estudo en detalle. Esa tierra, una vez que está en la, bueno, esa vez que nosotros la registramos, tenemos que extenderla, secarla en estufa a 35 grados centígrados, más o menos una o dos noches tienen que estar, 24 o 48 horas, porque no pueden secarse por encima de esa temperatura, entonces 2 días en estufa, una vez que nosotros le damos registro, 2 días en estufa, se seca, se tamiza, entra en el laboratorio y en el laboratorio también necesita como mínimo 2 días para... Los procedimientos analíticos se inician un día, se dejan una noche de contacto Y se cogen los resultados al día siguiente, de modo que como mínimo, mínimo, mínimo se necesita toda la semana, 5 días, para tener los resultados del análisis. Unha vez obtidos estes resultados, a Estación Fitopatolóxica do Areeiro remíteos aos viticultores, adegas ou cooperativas que os solicitaron, acompañados, sobre todo no caso de particulares, dunha interpretación dos datos e consellos sobre como corrixir as posibles carencias do solo. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Historias do Atlántico é o nome da nova iniciativa promocional na que están a participar varias adegas da denominación de orixe Rías Baixas, unha campaña que se promociona exclusivamente a través da rede e que consiste en varios vídeos nos que os propietarios destas adegas contan a súa historia en primeira persoa. Terra. Vides e mar. Estes son os tres elementos que unen ás adegas de Historias del Atlántico, unha nova ferramenta de comunicación coa que sector e denominación de orixe en Rías Baixas pretenden seguir promovendo os seus viños como elaboracións únicas, grazas ás notas que lle confire o terruño no que medran as súas uvas. Se trata de una serie de vídeos que cuentan las historias de cada una de las bodegas, narradas siempre por sus propios protagonistas. En ellos podemos encontrar unas imágenes excepcionales, relatos únicos, todos bajo un mismo denominador común, que es la afluencia atlántica en los vinos de la DO Rías Baixas, de ahí el nombre de Historias del Atlántico. Polo de agora son 46 as adegas que xa contan coa súa historia do Atlántico, aínda que o proxecto non está pechado. En breve, o Consello Regulador sacará unha segunda convocatoria para todas aquelas firmas que se queiran sumar. Este proyecto está cofinanciado entre las bodegas y el Consejo Regulador, pero bueno, que nosotros en los próximos días sacaremos también una segunda convocatoria, bueno, pues para todas aquellas bodegas que todavía no se han inscrito, pues porque por lo que sea, pero que estarían interesados en formar parte de este proyecto, que desde el Consejo Regulador les animamos a que formen parte de él, que estamos seguros que quedarán muy satisfechos. A campaña limítase ao espazo web e todos os vídeos poden atoparse na páxina www.historiasdelatlántico.com, aínda que tamén teñen proxección noutros soportes, xa que as adegas poden empregalos como material promocional naquelas feiras ou eventos aos que asistan ou enlazalos nas súas propias páxinas web. Fíxate ben neste producto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Tempo agora para coñecer outras novas destacadas do sector. Imos coas breves. O sumiller cambadés José Luis Aragunde volverá a competir na final do Nariz de Ouro 2014 que se celebrará en xullo en Madrid. Aragunde clasificouse na semifinal celebrada esta semana en Santiago de Compostela na que competiron profesionais de Galicia, Asturias e León. Representará o noroeste español xunto aos outros dous seleccionados, Óscar Quintana, de Paradores de Turismo de León, e Eva Pizarro, do establecemento Acio de Santiago. Ademais de escollerse o mellor catador dos Nariz de Ouro tamén saen os mellores viños de España e entre os aspirantes clasificados atópase Mara Martín 2012, o godello de Martín Códax elaborado ao abeiro da denominación de orixe Monterrei. A Cámara de Comercio de Vilagarcía ten proxectadas para este ano 6 misións comerciais ao exterior para adegas da zona. Polo de agora non é seguro que se realicen as 6, todo depende da contía económica que se lle asigne dende o FOESGA pero os plans pasarían por visitar por primeira vez Alemaña, fortalecer os vínculos comerciais con Centroeuropa a través dunha visita a Suiza e regresar a Inglaterra, pois as adegas están a detectar un estancamento do mercado neste país. Os tres destinos restantes concéntranse en Latinoamérica, con viaxes a Porto Rico e Colombia, onde xa estiveron o ano pasado, e volver a México, onde pasaron en 2012. A finalidade destas misións é reforzar contactos comerciais e que as adegas poidan abrir novas canles de comercialización a nivel internacional. Xa está dispoñible na web a primeira guía digital de viños Wine Up 2014. A súa descarga é gratuita, en ela recóllense 1024 viños e destilados de España e outros países, dos que 850 contan ademais con comentarios de cata. Todas as elaboracións foron puntuadas e a nota media rexistrada é de 89,86 puntos, o que revela a calidade dos viños que se contemplan. Wine Up recolle tamén unha guía de adegas con máis de 2400 listadas e denominacións de orixe. Salientar que Rías Baixas é a cuarta DO que máis mostras aporta á guía, cunha puntuación media para os seus viños de 89,51 e prezo medio das botellas de 12,31 euros. En primeira posición está a DO Rioxa, seguida da IXP Terra de Castela e a DO Ribera del Duero. Toca despedirnos xa por esta semana, pero non esquezan que o próximo xoves volvemos con Orixe e Calidade. Falaremos do papel que vén de xogar a denominación de orixe en Rías Baixas en Fitur, na Feira Internacional do Turismo de Madrid, e tamén dunha novidosa investigación sobre destilados a partir de borras de café que realizaron na Misión Biolóxica de Galicia. Agardámolos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo! A miña terra abónoa como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.